Unir forzas é a mellor maneira de combater as peores ameazas. Porque hai loitas que ninguén gaña por separado. E porque fronte ao cancro, traballar xuntos non é unha opción. É a maneira de coidar mellor. En Galicia, máis de 17.000 persoas reciben un diagnóstico de cancro cada ano. Pérdense vidas, pero tamén miles de persoas superan a enfermidade. O Centro de Coidado Integral do Cancro de Galicia nace para que cada vez sexan moitas máis. Para logralo, integrarase en EUNET CCC, a Rede Europea de Comprehensive Cancer Centers. Unha rede que permitirá unha atención integral, máis coordinada e cun acceso máis rápido á innovación e aos ensaios clínicos. A loita contra o cancro sen fronteiras, sen límites. Galicia non parte de cero. Leva tempo na vanguarda. Unha rede pública oncolóxica sólida e madura. 7 áreas sanitarias que garanten equidade, continuidade e calidade asistencial para todas e todos os galegos. Un equipo de profesionais de excelencia comprometidos cos pacientes de cancro. Un dos programas de cribado máis consolidados de España e Europa. Oncoloxía de precisión. Produción de radiofármacos. Cirurxía robótica. E en breve, protonterapia e terapias avanzadas. En Galicia, a innovación non é algo que estea por vir. Xa está na práctica clínica diaria. E é froito dunha forma de facer as cousas que en Galicia ten nome propio. Galicia Calidade. O Centro de Coidado Integral do Cancro de Galicia non é un edificio. É un cambio de modelo. Unha maneira de facer que todo o sistema traballe en equipo para coidar mellor as persoas con cancro. Cada especialista, cada hospital, cada área sanitaria compartindo coñecemento e coordinando capacidades. Prevención, asistencia, investigación e docencia. Todo conectado. Todo ao servizo de calquera paciente en toda Galicia. Cando existe unha base sólida, o reto xa non é crecer máis. Por iso, agora, o modelo galego ábrese á escala europea. E que significa isto para os pacientes? Un acceso máis rápido aos últimos avances diagnósticos e terapéuticos contra o cancro. A experiencia de grandes centros europeos ao servizo dos casos máis complexos, sen afastar o paciente da súa contorna. E para os profesionais? Máis colaboración, máis capacidade para liderar a investigación e adoptar antes as tecnoloxías que xa están a definir a oncoloxía do futuro. Máis visibilidade internacional para o talento galego. Porque coidar mellor do cancro non depende só de facer máis. Depende de facelo en equipo, de compartir, de coordinar. Galicia dá un paso máis na loita contra o cancro, para que cada galego e cada galega se beneficien dunha atención oncolóxica máis innovadora, máis completa e máis conectada con Europa.